A sardiña deixou boas cifras en Rianxo. Os xeiteiros capturaron esta especie, aínda que o seu produto estrela, a xouba, escaseou nesta campaña. A sardiña reduciu a súa presenza nas lonxas galegas logo de que a gran parte dos cerqueiros a esgotara a súa cota, algo que tamén lle pasou aos xeiteiros, aínda que o patrón maior de Rianxo, Miguel Iglesias, solicitou á Consellería do Mar se podería adiantar cota de sardiña do ano que ven, para novembro e decembro, para asegurar o traballo de embarcacións que non dispoñen de outras artes. Sabemos porque o director si estuvo en contacto comigo, o director de pesca, si que sabemos porque eles fixeron a petición e como dixeron que a contestación que lle deron é que como estábamos pasados de cuota xa, estábamos pasados de toneladas, me parece que eran, que como iban en base ao ano que ven, que non se iba a adiantar máis cuota. A ver, ten a súa lógica, porque ao final repercute no ano que ven, pero bueno, ao final serían moi pouquiños barcos tamén que andan, sería ridículo a cuota consumida por estes barcos que iban a andar a día de hoxe. En principio serían 6, 7 barcos ao momento da Galicia. Polo que estas embarcacións tiveron que buscar opcións para poder manterse activas. Tiveron que pedir unha alternancia para outras artes, é o que falamos, ao final o que estamos facendo é masificando outras pesquerías cando poderían estar perfectamente sin repercutir na cuota do ano que ven do xeito. A pesar deste peche por consumirse a cota fixada de sardiña para este 2025, foi unha campaña positiva para a confraría de Rianxo. Porque, a ver, hubo moita sardiña, o que non hubo moita xouba, que realmente é aquí onde vemos o beneficio en sí, como cofradía, mas como mariñeiros. Este ano hubo moi pouquiña, pero bueno, xa fouse ca sardiña, que sí que había sardiña e estaban collendo os cupos. Agora agardarán a finais de ano para coñecer o novo reparto para o 2026. Outra especie que polo momento non se pode extraer é a vieira, aínda que o Pósito solicitou a Mar poder extraela de forma accidental no Vou de Vara, un recurso que o pasado ano tivo saída xa que a confraría colaborou con Tesa, unha empresa que é dai de Cambados, sí que estuvamos sacando produto, pero o que queremos é intentar que os barcos de voo que collen un pouco de vieira si o poidan vender. Tamén fixemos a petición de empezar unha hora antes polo simple motivo de que os barcos nosos que veñen para Rianxo perden unha hora en ruta entre a zona de pesca e máis que veñen para aquí escollendo unha cousa e outra, perden unha hora. O que pedimos é que de puntas para dentro se poida traballar unha hora antes ao voo. Non influyen outras artes de puntas para dentro, por iso se fai a petición esa que sea de puntas para dentro.